As confrarías da illa Vilanova, Rianxo, Cabo de Cruz e a Pobra únense para mellorar a xestión do libre marisqueo nos bancos dos Lombos, Boído e Cabío. Estes pósitos veñen de constituir a Asociación Rañeiros da Ría de Arousa. Para gestionar os bancos de libre marisqueo necesitamos de ter unha persoa jurídica, e para ter unha persoa jurídica temos que crear esta asociación para poder acceder a axudas europeas, tanto para vigilancia como para regeneración, limpiezas, arados, aportes de semente, todo o que fai unha cofradía nas súas autorizacións. Hai uns meses a Consellería do Mar instou os mariscadores a facerse cargo destes espazos coa intención, segundo aseguran dende o Goberno galego, de levar a cabo unha produción sostible e equitativa dos recursos. Ante este novo contexto, os mariscadores decidiron tomar posicións e asumir o mando. O que intentamos evitar é que alguén acceda, a decir, foráneo ás cofradías, acceda a coller un plan de gestión do libre marisqueo ou dun reparto. Así, nós teremos poder de decisión dos topes, das aperturas das vedas, vigilancia, bueno, todo o que se fai nunha cofradía para trasladalo a este plan de gestión que queremos presentar. As confrarías de Vilaxoán, Carril, Aguiño, Palmeira e Ribeira desbotan polo momento formar parte desta asociación. Entenden que a xestión de libre marisqueo ten que partir dun consenso que ao seu xuízo non se dá neste colectivo. Así as cousas, o patrón maior da illa cree que o ideal sería que todas as confrarías se unisen. Esperemos que no futuro vayan falando nas súas cofradías e se adiran a esta asociación. Queda aberto para que ao final esteamos todos, que o ideal é que estean todas as cofradías da ría. Algo que o patrón maior da illa engade que non pode ser que, un exemplo, nos casos das 6 cofradías que estamos, que sumamos 934 embarcacións frente a 324, é dicir, que sumamos o 75% das embarcacións da Ría de Arousa, teñan o mesmo poder de decisión que as que estamos agora fundando esta asociación. O que semella que si se vai unir ao proxecto é o pósito do Grove, sei que no caso da confraría Meca está pendente a asinatura dunha acta, un trámite que en principio vai quedar resolto o vindeiro 30 de abril.